Unha das súas primeiras paradas foi no pabillón polideportivo da Cachada, acompañado do alcalde José Ramón Romero e varios membros do executivo local. O delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, quixo coñecer de primeira man o resultado das obras levadas a cabo nas instalacións, que permitiron o cambio de luminarias no polideportivo. Non foi a única obra de mellora enerxética realizada no municipio. Tamén se realizaron outras obras semellantes noutros polideportivos do municipio e en diversos alumeados exteriores das zonas rurais. Actuacións todas elas con cargo a unha achega do Ministerio para a Transición Ecolóxica a través do IDAE por un importe total de preto dos 268.000 euros. Estamos aquí en Boiro para dar a coñecer tamén este investimento do IDAE, un investimento que chegou aos 20 millóns de euros aquí en Galicia e que pone en valor o que é esa transición ecolóxica e esa eficiencia enerxética tan necesaria e que aquí en Boiro souberon aproveitar con esos fondos correspondentes e que desde logo aumentan a cuantía económica en máis de 200.000 euros. O rexedor local aproveitou tamén a visita do delegado para trasladarlle outras necesidades do concello, para as que solicitou o seu apoio e das que tivo tamén moi boa receptividade. Trátase da construcción do novo polígono industrial e a rexeneración dun tramo de bordo litoral na enseada de Goiáns. Un novo polígono industrial para Boiro que para nós é fundamental porque o polígono que temos actualmente está ocupado na súa totalidade e tamén estivemos falando unha obra que temos aí en mente que xa estamos traballando tamén que é o paseo da ensainada do río Coroño dende onde está o restaurante Don Paquito ata a torre de Goiáns. É algo que trasladamos, é algo que se interesou por ello e, seguiremos traballando para que pronto se faga unha realidade. O delegado do Goberno aproveitou tamén a súa visita a Boiro para anunciar un novo investimento para o programa de extensión da banda ancha de nova xeración, que promove o Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, do que en Boiro se beneficiaron ao longo do presente ano unhas 800 vivendas.